No universo das interaccións tróficas entre organismos, tradicionalmente considerouse que os lagartos baseaban a súa dieta casi en exclusiva na inxestión de insectos. E realmente así é na maioría dos hábitats que estes vertebrados ocupan. Porén, nos ambientes insulares, a disponibilidade deste recurso alimenticio é máis limitada. O estudo realizado no Parque Nacional das Illas Atlánticas de Galicia mostra que os lagartos ocelados nestas illas complementan a súa dieta con ata 18 especies diferentes de froitos carnosos silvestres. Este cambio na dieta ten consecuencias importantes na dinámica vexetal destes ecosistemas. Os lagartos esparexen as sementes a distancias considerables. Ademais, antes de as excretar, as sementes atravesan o tracto dixestivo dos lagartos. E durante esta viaxe, que ás veces dura ata 3 días, as sementes son sometidas a un proceso de escarificación que facilitará e acelerará que xerminen. Pola contra, as sementes que caen, incluídas no froito carnoso ou debaixo da planta nai, teñen unha probabilidade moi reducida de xerminar. A presenza da polpa recubrindo a semente e a sombra exercida pola súa proxenitora condicionan enormemente a súa xerminación e a supervivencia a longo prazo. Pero os lagartos poden esparexer estas sementes lonxe da planta nai, a lugares onde terán menor competencia para sobrevivir. De feito, os estudos realizados mostran que as sementes que atravesaron o tracto dixestivo dos lagartos xerminan máis rápido e en maior proporción que aquelas que caen directamente dende a planta nai. Os resultados obtidos nestes estudos evidencian que os lagartos ocelados constitúen un componente clave na configuración da paisaxe vexetal e na dinámica dos ecosistemas arbustivos nas illas atlánticas de Galicia.